Pois parece que os hosteleiros galegos teñen a opinión moi clara, Bernardo. Estamos aquí con dous hosteleiros de Padrón. Moi bo día, Diego, como estamos? Hola, buenos días. A ver, que horario preferimos? O de inverno ou o de verán? Seguimos insistiendo con el horario de verano. ¿Pero por qué? Porque la gente está en la terraza y disfruta más del día. Claro, máis horas de día, ti disme que máis horas para a terraza, pero claro, a ver, a terraza en verán cando fai calor sí, pero en inverno cando fai frío. Le gusta mucho a la gente la terraza en invierno porque se bajan las lonas, se le da un poco de calor y la gente la verdad que se queda. Y ya no solamente eso, Rocío, también es que si anochece antes, la gente no sale tanto a cenar. Si están en la calle mientras se toman algo y aún es de día, les da la oportunidad todavía de pensar, sí, nos da tiempo a cenar y eso arranca que cenen aquí. Claro, e se oscurece antes, cenaríamos en casa porque nos dá hora de cenar na casa, pero unha cousa che vou a dicir, se cambiamos o horario de verán, se seguimos no horario de verán, van a ser as 10 da mañán e ainda é de noite. Entón, estamos penalizando un pouco a hostelería que ofrece desayuno. No, nada que ver, Rocío, porque si tú tienes ya la costumbre de irte a trabajar a las 9, vas a seguir teniendo la costumbre de desayunar a las 8 de la mañana. Eso es una costumbre y no la vas a perder. Además, el desayuno es una de las comidas más importantes del día y no creo que la gente se lo salte simplemente porque sigue siendo de noche. Ti insistes entón en que ainda que as 10 da mañán sea de noite vas a seguir a desayunar Vivimos igual. del turismo, acá se vive del turismo, la hostelería vive del turismo, así que para nosotros la luz es oro. El día es oro. Y no es que sea oro nada más, también nos ayuda mucho a ahorrar, porque si tenemos mucho más tiempo de horas de luz, gracias al horario de verano, nos ayuda a ahorrar más dinero los hosteleros. Compañeiros, pois xa o vedes, os hosteleiros teñeno clarísimo. A hostelería galega prefire o horario de verán. Grazas, Rocío, a hostelería que quere vivir nun verán permanente, e digo eu, que di a ciencia, que di o noso médico de cabeceira, o doutor Iago López. Que tal, Iago? Moi bons días. A ver, pois trasladoche esta pregunta que está agora na rúa. Se tiveras que quedarte cun horario, non? Se non o cambiamos definitivamente, temos que quedarnos a vivir no horario de verán ou no inverno, cal crees que é máis beneficioso para a nosa saúde? Eu, en calidade de galeguiño de costa das Rías Baixas, penso que o horario de inverno, porque un problema que temos en verán é que eu o padezo, é que cando temos o solsticio de verán, ponse o sol en Pontevedra ás 11 da noite, máis ou menos. Isto a min, para o meu horario laboral, plantéxame un problema, é que o noso cerebro empeza a secretar melatonina cando o sol empeza cando baixa a luminosidade do sol. Entón, se o meu cerebro empeza a recibir pequenas dosis de melatonina ás 11 da noite, igual me entra o sono a 1 ás 2 da mañán, e preferiría que me entrase ás 12, é dicir, eu prefiro acostarme cando o sol xa se puxo fai moito tempo porque é moito máis fácil conciliar o sono. En xeral, os meus pacientes aquí en Pontevedra penso que teñen unha opinión bastante parecida. As consultas por insomnio na miña consulta son frecuentes en verán. Sen embargo, outro horario plantexaríamos outro tipo de problemas. De todas formas, a min pareceme que non é moi importante. O que é importante é ter estabilidade horaria. É dicir, que ao final, se te acostumas a un certo horario e non cambias nunca, ao final o teu corpo vai responder adecuadamente. O que peor senta é os cambios constantes 2 veces ao ano. Ajá, é dicir, ti abogarías entón por quedarnos con un. E, por certo, con vistas a este domingo, un conselliño así para levar mellor o luns, despois do cambio horario? É un pouco dificiliño. Hai dúas medidas que podemos ter para adaptarnos mellor ao cambio horario. É precisamente o uso de melatonina. As dosis que se venden en farmacia en España, en Europa en xeral, que son dosis seguras, porque, como sempre, os norteamericanos son unha pan de salvaxe, se utilizan dosis 4 veces máis altas que utilizamos en España, e altas dosis pode interactuar con anticoagulantes, etc. Pero unha dosis de 1-2 miligramos, que é o que se vende en Europa, é virtualmente inofensivo para prácticamente toda a poboación, aunque sempre vou mirar o prospecto ao mercalo, e por eso se vende sen receta. Eso che permite que te entre o sono a hora que ti pretendes, é dicir, se é unha melatonina de liberación rápida, o media hora de consumila xa está facendo efecto e che empurra a conciliar o sono. Eso pode facilitarte un pouquiño a conciliación. Tamén os psicólogos teñen moitos truquiños de rituais da noite. É dicir, se eu teño un certo ritual porque me lavo os dentes, collo unha revista e fago non sei que, lle dou información ao meu subconsciente de que chegou a hora de dormir. Que pasa? Que xusto neste momento non é momento para entrenarlo, deberíamos telo entrenado de fai 1 ou 2 meses. Pero bueno, de cara a cando cambien de novo horario para o verán, pois a xente sí que lle pode ser útil ter un horario, un ritual fixo de que facer antes de deitarse.
Pois nada, anotamos conseiño para este domingo e quedámonos coa túa preferencia de horario de inverno. Grazas, Iago, como sempre, por atender a chamada do termómetro. De nada. Bueno, pois aí temos dúas opinións contrapostas que acabamos de ver. A ver, Patricia, como vedes este debate que surdiu con máis forza este ano? Eu é que me parece que cada un está dando un pouco a súa opinión sobre a min gustame máis, a min gustame menos, pero que aquí temos que ir con datos científicos. E o que nos din os científicos, se temos un moi bo físico en Galicia, que máis estivo no comité de expertos, que é Jorge Mira, o que che din é que o cambio horario ten todo o sentido do mundo, porque dicían estos hostaleiros, non, claro, que preferimos horario de verán porque son máis horas de luz. Son máis horas de luz porque é verán. O inverno, por definición, ten menos horas de luz, entón non pensemos que co horario de verán imos a ter as mesmas horas de luz que no mes de agosto, no mes de decembro, porque non é así. Entón, fagamos casos expertos que o que nos din, sobre todo no caso de Galicia e de España, é que non cambiar de horario é como pretender ir en bermudas todo o ano ou en abrigo todo o ano. Primeiro, o tema do cambio horario non se puxo en riba da mesa no seu momento por unha cuestión de hábitos saudables, foi unha cuestión de aforro de enerxía. Se puxo en riba da mesa na Primeira Guerra Mundial para aforrar enerxía, foi unha cuestión económica. Unha cuestión puramente económica. Agora adaptamos eses cambios horarios a unha cuestión de saúde e de, en fin, de adaptarnos mellor ao tempo e á luz. Bueno, a partir de aí hai gustos e colores. O horario de inverno o que permite é que cando despertemos, pois basicamente saia sol, é dicir, despertarnos con sol. Eso hai a persoas que lle gusta máis, a persoas que lle gusta menos, pero o que está claro é que o cambio horario xenera dificultades de adaptación biolóxicas. Cando se cambia ese horario, estamos unhas persoas uns días, outras persoas semanas, incluso adaptándose a ese novo horario. E insisto, no seu momento, isto foi unha medida sencillamente económica para aforro de enerxía. E credes que cumpliu esa función, Víctor? Porque esa é outra crítica recurrente, o cambio de hora, non? Eu penso que sí, que ahora mismo, tal como está ahora mismo establecido, está ben. Eu engadiría un elemento máis ao debate que de momento non falamos aquí. Estou coa evidencia científica, o que decía Patricia, tamén co que dice Hugo, pero eu penso que aquí no caso de Galicia o máis importante é axustarnos ao horario de Portugal, de Canarias, que é realmente o que a nos viría ben, non? Por que, Víctor? Por a cuestión de luz, o que falaban antes os hostaleiros, non? Ao final, os hostaleiros e o médico, non? O propio médico decía antes, explicaba ben, que a última hora da noite pois é complicado conciliar o sono cando a luz do día chega ás 10, ás 11 da noite, non? No caso de que tiveramos horario de Portugal, horario de Canarias, non sería tan tarde no verán, non? Estaríamos falando das 10, das 9:30, entonces pois sería un pouco mellor a nivel... E que nese caso, ademais, sería a lógica aplastante porque compartimos o mesmo fuso horario, non? Claro. E que seguramente por xeografía en España tocarían dous fusos horarios, ese é o tema. E que ademais non lo amosou Bernardo agora dun xeito completamente gráfico, non? Con ese exemplo de Menorca e das Rías Baixas, non? A mí pasa en verán, cando eu teño familia en Cataluña, vas a Cataluña e non ten nada que ver con Galicia, non? En Galicia, de repente, parece que estamos casi nun fiordo, porque que son as 11 da noite de día, non? E iso é o que non ten ningún sentido. Igual que tampouco creo que teña ningún sentido práctico que sean as 10 da mañán e se de noite. Eso é absolutamente contraproducente. Entón, a solución, mentras manteñamos efectivamente o mesmo fuso horario para toda España, seguramente é ese o cambio, que é o máis asustado para acabar encaixando todas as pezas. Ahora, porque claro, seguramente sería moito máis distorsionador que España tuvese dos fusos horarios. Eso sería realmente, claro, eso é o que vos iba a preguntar. Postos a cambiar, Patricia, postos a cambiar, que tiveramos nos unha excepcionalidade compartindo horaria, exacto, como ocurre con Canarias, ou veríades, é dicir, que tiveramos nos fóramos... Eso sería óptimo. A nosa bola horaria. Eu creo que eso sería óptimo. Eu discrepo absolutamente. Por qué? Dun punto de vista burocrático. Xustiza, esas notificacións que hai que mandar. Claro, coordinación con un montón de servicios. Dende a miña práctica, esa falo aquí do punto de vista egoísta. Eu tuve unha ocasión... Hombre, a burocracia, estou contigo que a dificultaría un fregado importante. E aparte que nos... de alguma maneira, Canarias sí que está aparte. Na práctica diaria está aparte. Non creo que se xabó para Galicia como zona de... É dicir, que pensades que o que temos, Víctor, ese cambio é como o menos malo, non? Dunha realidade que é complexa? Evidentemente o cambio é o menos malo, pero bueno, eu tampouco estou de acordo con eso o tema burocrático, porque ao final estamos en 2025, ahora mesmo a tecnoloxía permite absolutamente todo. Bueno, na Administración de Xustiza non sei se estaremos no 2025.
deberíamos estalo. Exactamente, deberíamos estalo, pero bueno, eu penso que ese non debería ser o contratempo para poder acadar, pois, eu penso que o mellor que sería para Galicia. Pero que aquí hai dúas cuestións. Está o que xeográficamente nos convería para España, que ter dos fusos horarios, o que xeográficamente falando, que está na mesma liña, por así dicilo, que Reino Unido e Portugal, por exemplo, Galicia, tería que ter o GMT máis un, que lle chaman unha hora máis, e logo o resto de España, pois outro horario. Claro, a nivel burocrático e a nivel de funcionalidade práctico, dende logo dificultaría. Pero que óptimo en España sería ter dous fusos horarios, como xa hai con Canarias, pero expandido tamén para a península. Madrid en unha hora e a que hora vas a chegar aquí. Claro. Sería unha hora menos en Petalera. Bueno, saben vostedes que este é un debate eterno.